Viaxar ao pasado nunca foi tan doado. A Illa da Arousa lanza un novo xeito de facer turismo na que o visitante pode retroceder no tempo. Isto é posible grazas a uns lentes de realidade aumentada que nos permitirán mergullarnos na historia mariñeira da vila. O que vamos facer é presentar unhas gafas de realidade aumentada donde a través de hologramas se vai a mostrar ou se vai a ensinar no Centro de Interpretación da Conserva, que é onde o centro, digamos en sí, donde se van a ubicar as gafas e a través delas vais a mostrar o que antiguamente era o traballo dos homes e mulleres que traballaban na fábrica. Os peculiares lentes de realidade aumentada poderánse desfrutar no Centro de Interpretación da Conserva, un dos puntos máis emblemáticos da tradición mariñeira insular. A illa é un municipio moi pequeniño, pero que o 90% da súa poboación dedícase ao mar. Entonces, que mellor que mostrar o que antiguamente era o centro da Illa da Arousa, que eran as conserveiras. Con esta iniciativa, a localidade busca incentivar o turismo industrial, unha modalidade que nos últimos anos foi gañando cada vez máis adeptos. Tratamos de mostrar un turismo industrial do mar, por eso lle chamamos unha ollada cara ao mar. Porque o mar foi, e será sempre o protagonista da Arousa, pero coa implantación das novas tecnoloxías o que se pretende agora é diversificar os seus aproveitamentos turísticos. Vamos a continuar fomentando un turismo de calidade, pero en base ao que é o mar, o centro de interpretación, é dicir, a cultura e o patrimonio cultural. A illa sí que é sol e praia, é natureza, é paisaxe, pero tamén temos outras cousas como é o noso patrimonio cultural. Entonces, por aí van a ir os tiros. A Feira de Fitur en Madrid foi o escenario elixido esta tarde para o lanzamento dos lentes de realidade aumentada.